Xurxo Charlín ofreceu a súa versión dende o seu despacho do Concello Cambadés. O edil de Economía Facenda mosouse sorprendido pola situación e asegurou que a alcaldesa ainda non lle trasladara a postura que lle comunicara José Ramón Aval. Polo demais, negou calquera intención de usurpar competencias. O tema da portavocía é complicado, a verdade. É complicado ser portavoz de goberno, vos o sabedes, é complicado ser portavoz de goberno é, nun, nun goberno onde onde despois os, os eh, ti ocupas a portavocía da alcaldía, digamos, e a portavocía das xuntas de goberno, a que se toman na xunta de goberno e que se fala na xunta de goberno, e despois e despois eh, que cada concelleiro teña a súa portavocía. Hai veces que non quere dicir que este usurpando o concelleiro de obras para non a licitación, senón o que buscabas é rebaixar o prezo desas obras. Para Charlene, a reacción de é excesiva e criticou que non falara con el antes de facelo cos medios de comunicación. Tamén acusou non de empregar as discrepancias como excusa para romper romper o pacto de goberno. Querer buscar excusas para querer romper o cuatripartito, pois o mellor igual, igual me quero utilizar de excusas para romper o cuatripartito, ten outros plans. Eu que sei, non sei ou ou ten eh, ou, ou posicionar para as eleccións ou ou ten unha enquisa electoral interna e que eh, eh, non sei, non lle gustan os resultados. Non sei, a min a verdade me igual, eu eu teño claro cando me presentín, eu tiña claro que viña para 4 anos, eu teño meu traballo o marxen do, do Concello e o viñen a facer o mellor posible. O bolseiro do goberno Camadés asegurou que está satisfeito co labor que está a realizar no goberno e que tenga conciencia tranquila.